mí es un placer estar en esta convocatoria con Regata General Gabeiras, que la va a realizar de Portosín, que es el trofeo Pitusa, ¿no? Que es el número 5, lo va a hacer el Club Consellería de Deportes de todo lo que hacéis, porque tenemos mucho de la vela. Gracias a todos. De La Coruña, el Monterreal Club de Yates y el Real Club Náutico de San Jeco, este año sumamos de norte a sur y proyectando con su unión el potencial de la vela en Galicia más allá de nuestras fronteras. Fue nuestro trofeo Príncipe de Asturias y estamos seguros de que muchos de nuestros barcos participan. ¿Dónde está esto? Aquí. Sí. Por si acaso. Tú para exponer. ¿Y cuándo se lleva para Córdoba? ¿En cada regata? Hoy lo lleváis vosotros. Bueno, firmaréis un papel. Metiéndolo en el coche y que quede claro. No, estas. Faltan las vínculas. No, y si ponen una plaquita por jugador, ya nada. Sí, muy nuestro. Sí, era para Que no vuela barco de en varios días, me imagino. En Coruña y no estoy, estoy mal. Pero si puedo, he de ir a los que pueda ir, me acerco. Que no genere ningún problema. 12 y 15 no. ¿Y esto sí que lo lleváis? Agradecervos tamén pois ese recoñecemento e tamén creo que de xustiza recoñeceros que xa hai moitos anos xunto cos 3 clubes e a Xunta de Galicia pois puxeron a andar este trofeo. A verdade é que impresiona ver un trofeo así e eu quero agradecer e contar tamén efectivamente que este trofeo vai rodando, vai desplazándose por todos os clubes, donde os gañadores deste ano se poñerán nunha placa como estas que están aí e se lles entrega lóxicamente aos gañadores unha reproducción, unha réplica máis pequena, non? Pero quero agradecer efectivamente aos clubes que no seu día botaron a andar, quero agradecerlle á Federación de Vela todo o traballo que se está facendo e a verdad que este fin de semana comeza, como decíamos, o trofeo, unha nova edición do Circuito Galego de Alto Nivel de Vela. Sairán os nomes dos vencedores do que estábamos a falar e comeza coa regata Infanta Elena na Coruña. As últimas citas serán efectivamente o trofeo Príncipe de Asturias en Bayona e a regata Rei Juan Carlos I en Sanxenxo. E efectivamente lle damos a benvida este ano a 2 clubes novos, coa regata General Gabeiras do Clube Náutico da Ría de Ares e a regata Mar de Finisterre no Real Club Náutico de Portosín. Son 2 regatas tamén con moita historia, porque este trofeo levamos xa 20 e pico edicións, creo que son, pero vos levades nalgúna das regatas anteriores tamén casi ou 3 décadas en cada unha que se incorporan a este circuito, benvidas e nos alegramos moito. Dende a Xunta de Galicia o que queremos é seguir apoiando a celebración deste tipo de eventos. Creo que, bueno, pois moi digno o trofeo, moi digno como se está celebrando e para nós, bueno, pois especial importancia que esta regata se sigan celebrando e seguir apostando polo mundo da vela. Como decía, esperemos que as condicións sexan boas, que teñamos un grande espectáculo e que podamos disfrutar en todos e cada un dos clubes e agradecerlle finalmente aos clubes efectivamente pois a implicación que teñen para que isto saia adiante, para que se poda celebrar e para que o deporte da vela siga medrando cada vez máis en Galicia, que é o que buscamos finalmente. Así que moitas grazas a todos e esperemos que este fin de semana sea unha boa regata.